Por estas dos razóns existen os sistemas públicos de pensións. E como funciona o sistema público de pensións? Pois funciona simplemente en que o Estado, cando a xente está traballando, lle retira a través de un quasi impuesto que son as cotizacións, pois lle retira unha parte do seu salario. Unha parte do seu salario que lle retén, e que cando as persoas cumplen se verifican as contingencias necesarias para poder cobrar unha pensión, sea por jubilación, por accidente ou por fallecimento, por morte, pois esa persona ou a súa familia ten dereito a cobrar as prestacións que estará cuantificada en función das cotizaciones abonadas. Existen, como se ve, dúas cotas, a cota empresarial e a cota do traballador. En realidade, iso é o que existe formalmente. A evidencia investigadora demostra que, en realidade, a cota empresarial tamén a soporta maioritariamente o traballador, porque a través de unha reducción do seu salario. É dicir, cando unha empresa contrata a un traballador por 1.000 euros ao mes, ten que o empresario pagar o 30% por cotizacións, por exemplo, pois en vez de darlle a 1.000, dá 700 e as 300 restantes paga a cotizacións sociais. O cual, bueno, pois cando falamos de cotizacións sociales con dúas cotas diferenciadas, hai que saber que maioritariamente, e isto hai un gran consenso entre os economistas, incluso os máis neoliberales, de que a maioría desas cotizacións é soportada polo traballador. O sistema de pensión funciona con dous equilibrios relevantes, importantes. O primeiro equilibrio é a suficiencia financeira, que as cotizacións pagadas polos traballadores empleados sean capaces de financiar as pensións de xente jubilada con dereito a pensión. Este é un primeiro equilibrio, a suficiencia financeira do sistema. En realidad, este equilibrio móvese según a conxuntura. En situacións de crecemento económico, de un ciclo positivo de crecemento, pois normalmente o sistema ten superávit, en momentos de maior depresión económica pois hai un déficit. Para iso se crea un fondo de reservas que utiliza os excesos dos superávit, dos recursos, os sobrantes dos recursos do superávit, que vai compensando os déficits nas situacións peores, nas situacións económicas peores, sin ter que acudir a algo recursos xerados. Por tanto, aquí vemos como os ingresos están determinados por certas variables. C é a taxa de cotización, o tipo de cotización, S é o salario medio, T é o número de traballadores ocupados. Estos son os ingresos totales do sistema. E os gastos están formados pola pensión media multiplicada polo número de xubilados con dereito a pensión. Aquí hai variables demográficas, por exemplo, o número de xubilados, que é unha variable demográfica, o baby boom dos anos 60-75, que empeza a xubilarse nos anos 25 ou 40, neste século, pois creará determinados problemas en este aspecto. Hai variables evidentemente políticas, como é o tipo de cotización e como é a pensión media, se decide políticamente. Hai variables económicas, como é o salario medio e o empleo. Os traballadores ocupados están determinados polo mercado, polo funcionamento dos mercados, aínda que sempre a política decide no salario medio, condiciona o salario medio,
o número de traballadores, se fan políticas positivas de crecemento económico e de creación de emprego, e tamén condiciona hasta o número de jubilados, alterando a tasa os anos de jubilación. Pasar dos 65 aos 67 é reducido o número de jubilados mediante unha decisión política que afecta a unha variable demográfica en este aspecto. Bueno, pois facendo aquí estas ecuacións, sacamos o valor da pensión media, que dependerá do produto de multiplicar estes dous redondeles, que é da cotización media. Hai un salario medio e un tipo de cotización, e despois do número de traballadores ocupados por xubilado. O cociente dividir é por eles. Este é un aspecto do primeiro equilibrio básico. Logo temos un segundo equilibrio tamén importante, que é o cálculo da pensión individual. A pensión do individual non é igual ao último salario cobrado polo traballador, sino que é igual a unha base reguladora que se utiliza un salario medio durante un certo número de anos multiplicado por dous coeficientes de axuste, que son penalizadores. A base reguladora en estes momentos é o salario medio dos últimos 15 anos, como se sabe. Por tanto, si o coeficiente A afecta ao número de anos de cotización, si unha persona ten 35 anos cotizados A e 1, o coeficiente B, o coeficiente de axuste B, representa o momento da xubilación. Cando unha persona se xubila aos 65 anos e non antes, pois B pasa a ser tamén 1, de maneira que a pensión sería igual á base reguladora, a media desos 15 últimos anos. Se non é así, se se xubila un ano antes, hai unha pérdida de 8 puntos. Multiplícase por B, pasa a ser un coeficiente de 0,92. E así seguimos, non? Si se xubila aos 63 anos, pois 0,84. Vai penalizando a pensión, a cuantía da pensión. O número mínimo de anos cotizados para obter a pensión é de 15. En este caso, se todo fose correcto, sería a penalización da mitad da pensión da base reguladora. E se se cotiza durante 34 anos en vez de 35, pois perde 2 puntos, 0,98. Puxo un exemplo aquí, imaginemos que unha persona ten de base reguladora de media dos últimos 15 anos 1.000 euros por mes. Por la pensión, e isto é moi difícil. Pois entonces teríamos aquí este tipo de segundo equilibrio básico do sistema, que é determinar a cuantía individual da pensión. El problema que ten o sistema de pensións é que está sufrindo moitas críticas. Moitas críticas hai por un pensamento económico neoliberal que defende non o sistema de reparto, sino o de capitalización, e, por tanto, critica con determinados argumentos al sistema de reparto,